Como es eso? Bueno, antes de nada, o sea, tema infancia, tú de onde eres? Eu son de Ribeira, de toda a vida, ali estuven. Bueno, Ribeira a Guiño, máis ben, podía situar máis. Ali toda a vida estuven, é verdad. Podo resumila, pois foi bastante tranquila. Eu era super tímido, super a nivel de, si me miras, choro. Wow, super tímido. Super. ¿Sí? Sí, moitísimo. Unha locura. Porque ahora parece que fuiste al otro extremo, ¿no? A outro extremo, literalmente. Sí. É con esfuerzo, o que quero dicir non é nascestes así, non. Con esfuerzo todo se consigue. Tamén eso vai a vir despois, pero sí, con esfuerzo todo se consigue. ¿Y cómo vestía Biman en el colegio? Simple de todo. De feito, en primaria así, non é como ahora, de primaria a min vestían meus pais. Eu non me vestía. Ostras. Claro, naquela, pois, sí, literalmente, a min vestíanme, eu non me vestía. Ostras, sí, sería... toma, pon esto, sabes? Sí. ¿Y tenías mayor interés por el tema de la moda? No, en ese momento no. Sí que contra finales de primaria non distí, sí que che vengo aquelo, gústame vestir mellor, tal ou tal, sí que aí xa empezas a dar os primeiros coletazos da túa imagen, pero é que tamén hai que ter en conta de que estamos falando de moitos anos, hai moita diferencia, por exemplo, agora, os mundos de agora, sí que a xente xa espabila moito antes a nivel de isto, sabes? E máis non tiñamos internet, non había redes sociales. Bueno, claro, para inspirarse ou para saber nada, que no llevar es... Nada. Y yo sí que noto que los que entran en la ESO ya empiezan empieza a importarles más lo que piensen los demás, entonces sí que empiezan a cuidar mucho más su imagen, ¿no? Mira, a imagen empecé a coidar, e máis empezoume a importar o que máis os demais pensaban, que ahora xa me dá igual, pero empezoume a preocupar isto en bachiller. Sí, en bachiller. Cando cambiei para o bachiller foi cando me empecé a preocupar por isto, de como me ven os demais, que opinan de min e todo eso. ¿Y hubo algún punto que explicara que te empezaras a preocupar por ese tema moda? Pois non, foi así de repente, verdad? Eu recordo porque dicen aos meus pais que quería deixar de usar gafas, quería poñer lentillas. E foi ese punto, en plan, pois porque me veía mellor sin as gafas e empecé a usar lentillas daquela. Pero non foi, non recordo que huberase un evento ou así, sin máis. Creo que supoño foi tema de madurar, sabe, tamén. É darte máis de conta de todo, non só reírte, listo, sabes? ¿Y tú notas que hubo alguna influencia en tu entorno que pudiera alimentar ese interés que ahora tienes por el tema de la ropa? A ver, meus pais sempre vestiron moi ben, sabes? Pero non, influencia como tal, non. O único igual, quizás, pertenecer a un grupo tamén. É que non o recordo moi ben, a verdad, eso. O tema de por que cambiei, sabes? É porque me empezou a interesar o que os demais pensaban. Ou a interesar nin eso, sino preocuparme, sabes? Por eso, non sei. Y después cuando entramos en bachillerato siempre es una etapa donde tenemos muchas dudas. Claro. De a qué voy a dedicar mi vida, exacto, de qué voy a trabajar. Tú cuando tomaste esa decisión de entrar en bachillerato, con vistas a qué la tomaste? Nada, daquela ibas porque era matemático, tiña que ser así. Non había opción a outra cousa, sabes? Daquela era, tes que ir a unha carreira. Sempre. De feito, todos intentan ir a unha carreira, e o que non vai, ou non é capaz, ou o deixa de lado, pois metíase nun ciclo, pero sí que era unha deshonra non ir a unha carreira, sabes? O sea, tú entonces te metes a bachillerato sin saber muy bien a qué quieres dedicar. A ver, que pasa? A mí sempre me gustou o tema de dibujar. Así, o dibujar a man alzada, mas tamén me gustou moito o técnico, o dibujo técnico, que tamén me gustaba moito. Entón, eu o que pensaba era ir a arquitectura técnica, que é o que é aparejador, non? Sí. Foi por eso, foi a onde foi. Acabei bachiller, metíme en Coruña a estudiar isto, aparejador, arquitectura técnica, era daquela, non sei agora como se chama o grau, pois non sei. Estuve en, que pasa? Foi un cambio moi radical. Eu era un rapaz de pueblo. Entón, cambiar o pueblo por vivir ti solo, bueno, sí que vivía con compañeiros, pero cambiar o pueblo por vivir ti solo ao teu aire, sin que nadie che diga fai isto ou fai aquelo, sí que foi un cambio moi drástico e, pois, non fui o mellor estudiante na universidade. No. Pero yo soy de los de la opinión de que la universidad también es para encontrarse uno mismo, para trabajar en uno mismo y para descubrir y disfrutar. Sí, eu creo que tamén, pero tes que ter as cousas moi clariñas e
Eu din un cambio moi brusco e non o supón gestionar, creo eu, foi. Sí, creo que foi eso. ¿Tú llegaste a acabar la carrera? No. Fixen 2 anos e fume.